never changes. Boy. Yuna. Comeza a Gruta de Guizamaluque. Un podcast da revista Morcego. Benvidos e benvidas a un novo capítulo da Gruta de Guizamaluque, programa número 2, 02, porque un 00 aí, amago de inicio, pero este debería ser o 01. Este debería ser o 01 porque ainda non estades vendo a que me acompaña, pero hoxe temos prendidas todas as cámaras do universo. Falta este o face reveal, que todos reveal, ou como se dixa, que todos agardábamos, son anos dende que empezamos isto xa, é a componente máis bella da Gruta de Guizamaluque, sen ningún tipo de dúbida. Ela é, hoxe empezamos presentando a nosa querida Sara Orozco, mellor muller do mundo. Sara, podes? Pues, claro, igual non. Que grande. Moi boas, por fin, que nervios. Tanto tempo ao final para esta sorpresa un pouco, decepcionante. Non, pero como decepcionante. É a maior sorpresa que podíamos aspirar neste podcast, eu creo. Non sei, por lo menos para min. Un momento histórico. Canto menos, non? Que tal, compañeira, todo ben? Sí, un pouquiño nerviosa, porque non acostumo a facer estas cousas, pero sí, ben, todo ben. Bueno, da igual, nós tampouco. Unha vez ao mes, serán 12 anos, tampouco ahora non queres que amosamos no careto habitualmente nas nosas vidas. Bueno, temos sí tamén pois o equipo enteiro, o equipo de sempre. Temos a Juan San Martín por aquí abaixo tamén, compañeiro. Que tal? Estou aquí cun frío terrible, Non sei como estaredes vos, pero... Claro, que Joder. ti estás na cova, ademais do mal, non? En plan... Sí, sí. Ensinei antes a Ana que teño aquí do humidificador traballando todo o día, máis que a min. Amosa. Amoso. Un pouco da cova. Ese aparello branco de aí, e o do humidificador está todo o día dándolle porque senón é imposible aguantar aquí, Terrible. É o que che xafa, é o que che dá a vida, en plan... Sí, sí. Bueno, e logo temos, pois como non podía ser de outro xeito, a muller de pelo rosa, que xa lle queda pouco de rosa, eu creo. Non sei se hai que volver... Vamos a ver, Creo que- es pero como é a verdad, miña pero- abuela, tío, de verdad. Sempre comentarios sobre o pelo. A ver, hai que... Pero a cada que podcast ten fai o seu moito lore, como cada... Pois este é o noso, non? Non sei, teño que seguir con isto, ahora cambialo xa. Pois Hai sería moito un que non pouco vou a raro. casa, joder. Entón, Pois sí. se non hai casa, non hai tóner. E o tóner se bota en Pontevedra. Eu dos ingleses non me fío. Non me tocan nin con un palo. Con quen? Con Non American quero. Crazy Barber? Crazy Barber, American no, Crazy O sea, Barber. pero iso expúselle como eu, como ampliei o nome a... Que teño un amigo que mola. sí que era American. Bueno, unha broma aquí cun colega. Pero Crazy Barber, no? Ahora está nas galerías de Oliva. Por si a quen lle interesa esta publicidade gratuita que podemos introducir aquí. Está nas galerías de É unha Oliva. maravilla, te fai o da toalla esa na cara e todo. A mí nunca me fixo porque só yo fai os homes, pero a ver se convence un día Brian Faja o da toalla que mola mogollón. Como os Pero barbeiros sí. indios ou así. Os turcos. Os turcos tamén. Sí, sí. Sí. Que empezan a Pois nada. soprarte na cara e tal. Que Claro, bonito. así como waterboarding, E como logo Guantánamo, pero na ¿no? peluquería. Bueno. Xente, estamos no programa número 2, como dicía. Estamos no mes de decembro, é o correspondente a este último mes do ano. Xa, increíblemente, non sei como, chegamos a final do 2023, como que o tempo cada vez pasa máis rápido, e isto creo que é unha sensación que a maioría da xente termos. Non pasa nada, estamos vivos, o sea que todo ben ata aí.
Imos falar de videoxogos como sempre e pasaron cousas. Pasaron cousiñas, sen máis, ao longo deste último mes. Supoño que haberá 3 ou 4 novas máis grandes que outras. Unha que foron os Game Awards. Xa falamos un poquinho deles quen estaba nominado, falaremos ahora dos gañadores. Non hai moito que falar, eu creo, que máis que nada decilos que creo que cumprimos creo que fixemos o bingo, non? Como sempre, non? Máis ou menos acertamos a maioría dos xogos. E logo, pois, GTA 4 iba a decir, GTA 6 amosou o tráiler por fin, amosou non antes de tempo. Logo falaremos un pouco de como foi todo isto, que iso sí que ten certa historia e creo que estamos ante outro momento lamentable un pouco da industria, de outro leak e todo isto que acaba cos desenvolvedores falando abertamente do difícil que é este proceso e do que custa como para que sexa unha mierda finalmente de ter que cambiar todos os plans. Diso Ana sabe un cacho e medio. E logo, pois, tamén foi... bueno, temos o de Fantastic, que aquí igual foi outro dos temas así do mes, non? Este xogo esta estafa xogo. Eu creo que ten máis de estafa que de xogo, polo que se puido ver. Pero falaremos un poquinho de todo isto. E logo creo que dos xogos que estivemos... Pois cos que estivemos xogando e falando. E logo, pois, calquera cousa que poida xurdir, que temos por aquí anotacións varias deste último mes. E nada, todo tranquilidade, amor e tal e cual. Dos anuncios dos Game Awards, bueno, falaremos algo agora, pero tampouco é que hubo moito. Juan, non sei se queres falar por empezar, dos Game Awards algo, pero creo que foron un pouquiño así, un pouco, sen moitas sorpresas, máis ou menos xa se sabía quen iba a gañar isto. Creo que do Baldur's Gate 3 era claramente o que tiña que gañar por honra da industria e por honra cultural. Un RPG tiña que gañar os Game Awards. Un RPG deste estilo, quero dicir, puro. Creo que xa iba tocando. Estamos como moita xente dixo, xogo da década, xogo que vai quedar aquí neste, polo menos do xénero, vai quedar pa historia, etcétera, etcétera, etcétera. Non imos falar máis de Baldur's Gate porque xa temos falado nos anteriores podcasts, podedes consultalos, xa sabedes, en Spotify, iVoox e tamén en YouTube. Grazas para vernos os caretos desde hai uns días. E non sei, Juan, Game Awards. Resumo, palabra, o que queiras. Bueno, eu creo que, sinceramente, dentro do que sabemos a que vai xogar Geoff Keighley con este tipo de eventos, bastante ben. Para a miña opinión, iso que tiven que cubrilo ata 6 da mañá o todo o evento, pero se ti sabes que vai a ser un cóctel que fai unha mistura entre anuncios, videoxogos, algúns premios que non teñen unha importancia significativa, porque hai momentos nos que aparece unha presentadora e di 5 premios do tirón e fora, e xa está. Se sabes que vas a toparte con isto e non te escama demasiado, pois é un evento que está bastante chulo. Podes atopar moitos xogos interesantes. Aparece o Kojima con OD, Monster Hunter novo, o novo xogo de Hello Games, o Light No Fire, novo xogo de Moon Studios, os de Ori, DLCs de Final Fantasy XVI, de God of War, é dicir, a ese nivel houbo cousas bastante interesantes. A nivel de premios sí que, bueno, o de Baldur's Gate 3 bastante cantado. Creo que houbo aí un pouco de polémica co tema de dirección narrativa que levou no Alan Wake 2, non porque non o merecera, senón porque Baldur's Gate precisamente destaca moito nese aspecto de, bueno, houbo un pouco de debate, pero creo que polo xeral está todo bastante ben distribuído. E creo que é unha gala que consolídase, como digo, no seu formato, que non é perfecto, sí, pero ao final non creo que houbo máis aló do tema dos discursos, que se queredes falar do tempo que tiña xente para falar, máis aló de temas como eses, eu creo que foi unha gala bastante boa por parte de Geoff. Ana, tiña aí como cara de... Eu xa me desmutei porque dixetos de discursos e me viñeron bombas de Vietnam do Game Awards do ano pasado co tipo que gañara o que fora God of War, o actor de God of War, sí, que estivo 10 putos minutos aí arriba, e eu penso que quizáis agora dixen, pois igual por iso puxeron o do límite de tempo, porque Jesús, menuda chapa que nos meteu ese home o ano pasado, era para a ver o Game Awards, non, o monólogo deste home. Pero sí que me parece un pouco chungo, dixo moita xente en Twitter, estamos falando de... Volvo agora un momento. Lembrándonos. Apareceu el no comezo,
Pegando un dos primeiros premios, e xa fixo unha broma co tema de, a ver, non Ah, vou sí? estar, sí, non vou estar tanto tempo como ano pasado, porque ano pasado sabías aí a Al Pacino que estaba así detrás del aguantando como dicindo, a ver, acaban de sacar do asilo, por favor, teño que volver. Unha Non aguanto cadeira, máis. por favor. Claro, pero Jesús. fixo esa broma e tamén fixo a broma Do Call of Duty fora, de Call non? of Duty, sí, de que Que picaronse os dos todo. o seu discurso era máis longo que a campaña de Call of Duty deste ano. E os desenvolvedores de Call of Duty en Twitter topicaos, en plan, como di iso, que falta de respeto, isto non pode ser, tal, e como, a ver, tío, é unha broma nun momento, A xa ver, está, por favor. non pasa nada, non vos poñades así. Pero bueno, unha gala que eu creo que tivo ritmo, que tivo os anuncios, a vos que vos É chamou que, a atención de todo o amosado. a ver, A ver, dalle, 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 Cari, dalle. miña parte favorita foi, bueno, un pouco como sempre os anuncios, non? En concreto o de Monster Hunter, porque estaba esperado dende fai bastante tempo, porque co tema do 25 aniversario e demais, ao final notábase que ían sacar algo, e estaba o equipo de Capcom enteiro e tal, e estabas aí expectante. Dixen un pouco de broma, en plan, mira, Monster Hunter. E foi Monster Hunter, efectivamente. Eh, por exemplo, o de God of War, que saíra a uns poucos días, o DLC, se non lembro mal, Sí. e cousas así, esas cousas ao final son as que dan valor a un evento. Porque xa, bueno, non sei se imos comentarlo, pero bueno, E3 despídese formalmente xa, aínda Sí. que creo que xa se sabía de sobra, por desgracia. E bueno, como sustituto ou como, non sei, persoa que segue a tradición, pois non me parece que este tan mal. Un pouco máis de mimo en algunhas cousas non estaría mal, pero para o que é, ao final, Mm. Sí, que eu creo que é moi difícil facer. É que, non sei, sempre hai unhas queixas, sempre hai esta historia das galas estas que non funcionan, que tampouco son gran cousa, que bla bla bla. Pero eu tampouco sabería que facer, O sea, se me plantas ali tampouco tería moi claro que máis meter ou que non meter ou que tal. Igual é verdad que de gala de videoxogos ten pouco. O sea, de premios, os premios están totalmente ladeados, é simplemente unha cousa para amosar xogos, entón aí é onde está a rareza, non, do evento, que non queda moi claro que é se unha gala para premiar os videoxogos do ano ou se é un escaparate tal. Funciona máis, eu creo que a xente ve É máis que, como iso, non? Que... mira, eu hai 3, 4 anos, cando comezábamos xa aquí a falar dos Game Awards, que ti sempre, Charlie, falabas un pouco de bueno, non sei, chirríame un pouco, porque temos que ser como os demais. E eu sempre te dicía, non, porque isto lle dá legitimidade á industria dos videoxogos, pero vendo eventos como deste ano, e sabendo que cobra Geoff Keighley por 2 minutos de tempo, que Sí, cobra millonadas de pasta, que cobra medio millón, case, por 2 minutos de tempo, por sí, por un vídeo de 2 minutos. sí, É sí. como, me parece máis un rollo para elevarse el a sí mesmo, facer coleguitas, estar co seu colega Koji e con 2 máis, máis que unha gala de premios. E o que estaba facendo dos tempos e tal, a verdade, e o que dixo tamén antes Juan un pouco de que, joder, que dan 5 premios así en 0, Mm. parece como por debaixo da mesa, sabes? Ten que haber un equilibrio. Se fas Game Awards, fas Game Awards. Se queres facer un show cos teus coleguitas para encherte os petos, pois non sei, a lo menos disimula un pouquiño. Encontra Sí, atopa un balance un pouquiño máis sí. claro, porque se nota a min chirríame moitísimo cada vez máis, tío. Co feito de que o E3 xa non vai asistir, para ti os únicos escaparates Mm. de videoxogos anualmente son Geoff Keighley and Friends. Dous Sí, veces ao ano. iso é o que va a comentar tamén, ¿no? O único... Falábamos eso que se comentou Sara, que desaparecía o E3, non? Que unha das novas Crónica da Muerte anunciada, evidentemente, isto tiña que pasar nalgún intre, xa se levaba tempo sen celebrar, xa tiñan os seus problemas e o E3 acaba. E pareceume vin pouca tinta escrita sobre isto e pouca análise do interesante do que finalmente é, quero dicir, o E3 era un mito dentro do videoxogo, é un mito co que medramos moitos na industria. E creo que simboliza en boa medida que todo cambia, que nada é para sempre, quero dicir, igual que hoxe non usamos licos, nin o Zoo, nin Terra, pois, quero dicir, naquele internet primixenio para algúns dos anos 90 moitos ou tal, non? Cando puidemos empezar a navegar algúns aquí no país, pois isto é o mesmo, non? O E3 xa estaba naquela, xa estaba naqueles albeiros do tempo moderno así das consolas.
E non durou, quero dicir, nada é para sempre, non? Estamos nun tempo novo, nunha época nova, onde ganou Geoff a batalla, non? Geoff Keighley, porque por moito que lle poidamos berrar, non? Ou facer bromas, ou Doritos, ou todo isto, o cabrón gañoulle a batalla ao E3, non? Que quen o ia dicir? Pero é así, o tipo acabou colocándose na industria. Sendo fillo de billonarios tampouco Sí, moi bueno, difícil, evidentemente, non? Pero o tipo gañou aí, meteu o seu oco, é amigo de Kojima, amigo de non sei que, empezou con esta cadea de favores e de exposicións, e finalmente acabou, bueno, pois tendo o evento máis, non sei se máis importante da industria agora mesmo dos videoxogos, non creo que isto sexa o evento definitivo da industria, pero dende logo é unha das galas máis vistas e máis seguidas e os artigos dos medios non minten e o seguimento que ten, que é en directo, que se fan o sea, hai unha atención mediática lóxica e o E3 morreu. É dicir, a min isto todo sempre me parece un pouco o simbolismo de novas eras e novos tempos e sobre todo que nada é para sempre. Que quero dicir, nesta industria menos, no videoxogo, pero ninguna en xeral. E aquí temos o final do E3 e o aupamento xa máximo dos Game Awards, como que seguimos con esa retaíla, non? De non, pero non nos bueno, pero non que si los Oscar, que si non sei cuánto, que si non importan tanto os premios que se dan, que si tal. Sí. Pero o modelo encaixou nestes tempos, encaixou en Twitch, encaixou nos streamings, encaixou en moitos lados, e témolo que vivir e que isto é o que nos queda, non? Pero sobre todo, deume certa mágoa o de 3, e deume certa mágoa, xa digo, non ver máis fundamentos na idea de que o 3 acabe, en esa idea de casi melancólica de que nada é para sempre, pero é que é certo que isto é así, máis nestas industrias digitais, pero o E3, tío, sabes? Bueno, ao final temos tamén estes últimos anos que houve cancelacións e houve momentos nos que tamén estaba o Summer Game Fest polo medio. Tivemos este non E3, non? Ao final as compañías, aínda que Sony non fose o E3, sí que había un State of Play, un PlayStation Showcase. Eu creo que esa costume de chegar a xuño, finais de maio, ter varios eventos seguidos, varias semanas de videoxogos, iso non vai desaparecer. As compañías, eu creo que va. ten a entender que, aínda que non vayan a estar no concepto primisenio do E3, que era acudimos a Los Ángeles e facemos ali reunión de directivos para coñecernos todos, difundir os videoxogos e demais, aínda que iso xa non vai existir, ao final o Summer Game Fest é un conglomerado de moitos outros anuncios e as compañías queren o seu oco propio e van facer os seus eventos orbitando ao redor do Summer Game Fest. E que hai certa maneira a nivel xornalístico, falo incluso, de como mudaran un pouco as cousas e de como se entende o mundo da comunicación e do xornalismo a través do E3, a través do que vivo eu e o que vivín eu nos medios de comunicación, por exemplo, ao longo dos últimos 15 anos. De que cada vez hai máis xornalistas traballando en gabinetes de comunicación que na prensa ou na radio ou tal, non? Por que? Porque existe esa comunicación directa da empresa ou do concello ou da diputación ou do quen sexa a hora de facer as notas. Para que vou dar unha rolda de prensa se podo mandar unha nota de prensa co que eu quero dicir e me van publicar os medios igual, non? E creo que desta maneira desaparece un pouco esa figura do xornalista cronista, que era aquel tío que iba ao E3, que se iba a Los Ángeles. Imagínate ir a Los Ángeles en certos momentos, non, do xornalismo de videoxogos. E volvía con cousas, non? Volvía e soltaba, non? Como se fose iso unha especie de viaxe imposible. Iso xa non é tal, non? Agora que temos PlayStation fai o seu evento, é dicir, o gabinete de prensa, non, de PlayStation, pois fai o evento como quere, solta o que quere, non hai entrevistas, non hai palabras non medidas, non hai declaracións non tal, está aquí, non? E iso creo que está simbolizando un pouco que viven unha comunicación nos últimos tempos tamén, onde cada vez hai máis xente, literal, cada vez máis xornalistas traballando nas empresas ou nos gabinetes, asesorías, como queras chamalo, que nos propios medios, non? E creo que isto de algún xeito podo mesturalo, non? O tema do E3, dos cambios de tempo na comunicación e como nos orientamos cara a outros modelos. Por iso digo, conferencias sí vai haber, pero amigo, cada un coa súa e cada un co seu campo de xogo. Inda que queden os Game Awards que sirve un pouquiño disto, pero iso non deixa de ser unha publicidade pagada, quero dicir, iso non deixa de ser o que dicía Ana, de pagas por estar aquí, se queres ese, non estás, non é ningún servicio social, nin é ningún favor a unha industria concreta, é que un pagas como que pon un anuncio de God of War con Joaquín Reyes. Quero dicir, que pagas e punto, non é que non é outra cousa.
Que, por certo, moi chulo o anuncio de God of War, que creo que iso mellor non o vimos moito. Non víamos ver o que iba a ser, ou polo menos que non saíse xa, non? Que iso é algo que sí, o mellor non estamos tan acostumados por parte de Sony e tal, e aí, pues, mis dieces pa Kratos e compañía, non? Que creo que logo ibas falar ti, non? Un poquinho diso, pero vaya. Pouco máis, non sei se queredes comentar algo máis dos Game Awards en sí. Eu creo que a xente, pois, máis ou menos sabiu o que se anuncia. Bueno, o que é o contido per se, creo que xa todo o mundo lería e vería en directo incluso. Eu non o vin porque estaba de viaxe, pero para os que vistedes teño unha pregunta, perdón, Sara. Non se mencionou nada sobre o catastrófico que foi este ano para a xente que traballa na industria dos videoxogos, pero nin media palabra, non? Porque... Que guai. Nada de nada. Os de O sea, Larian intentaron falar un pouco dun tema semellante, pero bueno, cortaronlle o discurso, así que tampouco podo dicir moito. Súper. Que guai. Me encanta. Eu en directo non o vin serigrafía tampouco, da industria. A min estes horarios sí que se me van totalmente de máis, xa, non o vin. E iso que era sábado, non? Ou venres sábado, non? Era para de verres De non o xoves vin. a venres. Sí, De xoves a venres. Por iso xa nin, bueno, nin de Xoves a broma, venres. xa. Nada, totalmente. Vin o día seguinte as crónicas e logo si vin algunha parte en resumo, algún streaming e tal. Eu vino en directo, bueno, con un xogo de chupitos e todo, porque bueno, Como hai que velo, realmente. efectivamente. A ver, unindo un pouco o tema co do E3, voume por aí un pouco nostálxica, dramática, catastrófica, e dicir que, obviamente, non é un pouco o curso natural das cousas, nada é inamovible, etcétera, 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 todo cambia, coa sociedade incluída, pero todo o cambio que se realizou, do mesmo modo que se está a realizar de aquí a moitos anos na propia industria dos videoxogos e na propia sociedade en xeral, na miña opinión ao menos, é un pouco, en comparación co E3, bastante máis como unha degradación do evento, quero dicir, unha capitalización moito máis bestia, non é un evento tan enfocado ao amor aos videoxogos, que non é o que E3 fose unha señora da caridade tampouco, quero dicir, pero Claro. notase moitísimo máis a comercialización do medio. E a ver, pois se a xente quere facelo así e coller fondos desta forma tampouco vou dicir nada porque pa pomo con patacas e xa está. Pero pareceme un pouco todo non ensuciar a imaxe, pero facelo un pouco máis sucio, quedar o E3 parecime un pouco máis bonito, un pouco máis inocente, Vamos a por dicilo así claramente, o E3 e o Culturgal, os Game Awards son el hormiguero, coño, é que é así un pouco a analoxía capitalista que queremos plantexar, quero decir, tamén Bueno. pagas por ir ao Culturgal, pois sí, tamén pagas o stand e non é barato, pero joder, polo menos era un stand ali como que parecía unha feira e tal. Aquí é el hormiguero, que tamén pagas por entrar ali e poñer a Will Smith, quero decir, é que é un pouco así, non? O sea, non sei, igual non, Igual isto Eu non o diría me mellor, así que é un triple que me mandei aquí, non tedes que estar... Tampouco creo moito nesta analoxía que acabo de lanzar. Que, por certo, por facerlle, por suposto, si se retransmitiu en directo en galego, Recuncho Gamer estivo retransmitindo e tal, por se alguén pois non o viu aínda, ten por aí a oportunidade de verlo con Iago e compañía. Eu deixo caer, vaya. Bueno, outro tema para o Game Award, pois xa está. Gustaríame falar das grandes novas así que houve. En este caso, pois, xa introduzo directamente. Vou poñer tamén, ademais, por aquí en plan de fondo, non? En plan guai, como molan estas cousas. Que foi, pois, o... Pois foi... O momento que estou poñendo, Igual está moi alto. Está moi alto, non? Aí está, isto por aquí. Eu xa sabedes que non teño doble pantalla, entón isto para min é unha anécdota absoluta. Igual sigue moi alto a música. Bueno, arríscome. GTA ou como queirades, Grande Theft Auto 6 apareceu xa en escena. Tivemos aí o tráiler, primeiras imaxes sen filtrar que saen do xogo. E apareceu pois Rockstar en todo o seu esplendor. Curiosamente cun tráiler un pouco atípico para o que ven sendo, se mirades todos os trailers do GTA ao longo da historia, este é un tráiler un pouco extraño. Hai xente que o comparou un pouco con demasiado colorismo, demasiado Far Cry, parece un tráiler de Ubisoft, decía algunha xente, que deime con esa reflexión e fíxome gracia a analoxía, pero bueno. É un tráiler moi potente, que creo que hai moitas ideas que amosan aí, algunhas creo super interesantes, de verdade, porque creo que se hai algún metaverso
real, creo que o mellor Rockstar vai ser o máis parecido ao mellor a plantear metaversos, porque quero decir, hai como un uso masivo das redes sociais que teño eu curiosidade de saber no GTA Online se vamos poder utilizar esas redes e da repercusión que van ter no noso propio mundo real. Non sei se me explico, o sea, creo que é unha oportunidade moi interesante de ver redes sociais dentro dun propio xogo, pero aplicadas como se fosen reais, aquí lo dejo. E non sei, eu teño certa, pois, moita curiosidade por ver que fai Rockstar. Creo que todos temos esa sana curiosidade, non? Por saber que pode facer Rockstar a hora de facer un videoxogo. Sabemos que en fin, pode moito. Rockstar pode moito, non é ningún segredo. E o que flipo é a repercusión que tivo, non? Porque realmente falamos, por curiosidade, vou ver un momentiño, perdón, as visualizacións que ten o tráiler oficial, que isto habría que sumarlle 152 millóns de reproduccións ten o tráiler oficial a día de hoxe. O día seguinte creo que tiña 50, ou 40, ou 60, algo, bueno, unha burrada. Entón, sen contar, por suposto, todas as extras, que é todo a xente reaccionando ao tráiler, reaccionando non sei que, a xente repetindo, bueno, etcétera, etcétera. É increíble o chamamento que crea un GTA. Hai que lembrar que levamos 10 anos, máis de 10 anos xa con GTA V. Este é un xogo que leva 12 anos en creación, leva ahora mesmo, creo, 10 anos. Dende que saiu o último 2014 mínimo, 9 anos mínimo. 2013, non? Era o... 2013 saiu, sí, perdón. Bueno, pero entendo que cando estás acabando un xogo, entendo que empezan a ter Sí, ideas xa comezas o seguinte. Entón, Un ano en fin, antes mínimo xa comezas. confirmáronse varias cousas. Vice City confirmou, eu creo que isto xa estaba máis que claro, xa non había ninguna dúbida de que iba a ser así. Hai algo positivo, que normalmente os trailers de GTA ou de Rockstar soe estar con motor soe ser gameplay, vamos dicilo así, o motor gráfico do xogo soe ser así, non tanto CGI, co cal, a verdad, o subidón gráfico sería bastante bestia de cara, claro, tamén falamos de GTA 3 de GTA 5 que ten os seus anos, que moi instalei na Play 5, estou estes días xogando a él para comprobar algunhas cousiñas e ver e tal, e recoñezo que ás veces esquecera cousas que estaban neste xogo e digo, mima, Cyberpunk 2077, onde fuches dar, amigo? Onde fuches dar de que aquí xa estaba, o sea, pero dácheme 40.000 voltas, o sea, algunhas cousas, quero dicir, evidentemente este non é RPG, pero joder, o mundo aberto como está e tal, en fin, jiji, jaja. Pero, vaya, Kinda é xogable a día de hoxe, pero sobradamente, pero moi sobradamente, a historia é malísima, non hai nada que facer coa historia de GTA V, sinto moito, non podemos facer nada con iso, nin con Trevor, nin con ninguén, nada, acaba con iso xa. Pero GTA 6 parece que nos vai meter no pel dunha parella. Polo menos está claro que Lucía vai ser controlable, está claro que sí. Non teño moi claro se outro tío tamén. Eu teño as miñas reservas con iso, non sei se está confirmado si ou si que somos dous. Polas filtracións do ano pasado, sí. Sí, polas filtracións, sí. Claro, eu entendo que iso é así, non vai a ser que mudaran nun momento dado, non? E digan, pois vai ser un xogador novo. Bueno, sexa como for, en principio vai ser unha parella, e aí vi moitos vibes de Bonnie and Clyde, que evidentemente hai tamén vibes como a parella esta que se inicia en Pulp Fiction, non? Que empeza a película, non vou facer moitos máis spoilers do que teñen que ver coa trama, pero deu esas vibes, non? Un pouco de perdedores, de xente que sai da cárcel, bueno. Encaixaría moito na historia que te ha. E vese, claro, o caluroso que é Miami, vese moita carne por aí, non? Algúna xente, o momento máis visto do vídeo do tal é lamentable. É que este é unha mierda de xente, que a xente está como... Cale, é cando a rapaza está bailando en riba do coche ou algo así? No, é cando... É a protagonista... Tirando en bikini. Sí, que parece que a protagonista, non? Non sei se confirmaron que Lucía, que parece que está bailando así en bikini ali, non? Que en plan, por favor, pero é algo que... Quero romper unha lanza en favor disto porque eu creo que é polas físicas do pel. Sí, é por iso. Cuidádeme ben. É por iso, sí. En serio, é que vese moi ben. A xente estivo debatendo moito sobre se iso podería ser... Sí, se é CGI, se non... Non sei, eu tendo en conta que vimos de Red Dead Redemption 2, creo que podría Rockstar facer algo así, pero xa iremos vendo tamén. Importante, porque se ves o primeiro tráiler de Red Dead Redemption 2 en 2016 e logo colles o xogo de 2018, vese así. Non hai diferencia prácticamente.
Claro, aí vou, non? Do que falábamos dos gráficos, do poder de Rockstar e das decisións que fan de eu vou amosar máis ou menos, o sea, non se hai downgrade que pode habelo, soe ser mínimo ou de outro xeito, vamos, o sea, perderse outras cousas, pero non tanto aí. E non sei, que por certo, se me acaba a cámara, non vos preocupedes, é que se acabou a batería, que non me acordei de tela ao 100%, pero son así de Cristo, e non sei por qué. É que eu penso que o USB debería aguantarlle a batería, pero non, ten que ter a cámara, bueno, da igual, estos son problemas meus que tampouco vos vou rayar. Se esa como for, se desaparezo, pois quedan outras 3 persoas moito máis guapas. Entón, nada, gráficos impresionantes, o que se dicía, e vense un homenaxe de novo a sátira esta política estadounidense, este retrato, está cheo de... Bueno, hai xente xa, o Joker este que si denunciou a Rockstar, que hai unha conta aí que me vai informando disto, que me fai moita gracia. Logo que si moitos personaxes que apareceron en vídeos virais, o longo o de Florida Man, bla, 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 está todo por aí, non? Evidentemente, pois imos ter América no seu estado purísimo. E iremos vendo ese frame da praia superpoboada, eu non sei se é así... Hai que entrar co coche a toda hostia ali para reventar a toda esa xente pija e Instagramer o Chihuahua, por suposto, non? Todo isto, bueno, detalliños. Logo a distancia de debuxado parece bestial, se así, pois tamén estaremos ante un fito da propia industria do videoxogo. Eu xa digo aquí, sempre Rockstar teñen o seu punto co crunch este que é inaceptable e imposible de non valorar negativamente. Pero é certo que logo fan estes fitos e son capaces, supoño que todo vai da man. Ademais, necesitamos xogos tan grandes? Pois probablemente non. Necesitamos xogos que funcionen así, probablemente non. Non é cuestión de necesidade, pero dende logo no sentido artístico pois chega un punto, ou no sentido do que é capaz o medio, pois está claro que Rockstar fai auténticas barbaridades. Os medios igual non son os que nos preferiríamos para iso, está claro. Nin vou justificar aquí, o que fin non justifico os medios, pero bueno, está feito. Eu podo criticalo e lembrar que Rockstar é unha compañía moi famosa polo seu crunch, pero claro, evidentemente hai un resultado que de algún xeito histórico e a xente ao final votase en masa a él e todo isto queda en nada. Por moita crítica que se lle faga non parece mudar moito, pero bueno, compre lembralo, por suposto, e sempre o lembraremos, iso, sen dúbida. Pero vai, ao final o que temos, dende logo, unha pirámide, non? Como sempre digo, son auténticas pirámides, os xogos de Rockstar son maravillas dentro do medio e pouco máis. Non sei que vos pareceu a vos, eu xa digo, eu quedei bastante abrallado e impresionado co que vin aí. Non sei, creo que todo o mundo lle pasou así, non? Sí, pero... Bueno, é que non agardaba nada así moi alucinante do tráiler a nivel da historia do videoxogo, entón realmente foi un tráiler que subín unha vez que non te invita a velo outra vez para decir, buah, imos ver que cousas me quedaron. Non é como un... A ver, salvando un pouco de distancias, pero un tráiler de Kojima ou unha movida así que digas ti, mola analizar todo frame por frame para ver cantos secretos hai aquí e cantas cousas nos pode contar. Non, eso Xa sabemos o que é, xa sabemos o que ven. O que me fixo moita gracia foi que fixeron un anuncio do anuncio do tráiler que mogollón de outros desenvolvedoras pois agarraron o mesmo estilo da imaxe que fixeron para facer eles tamén anuncios de que non ían anunciar nada ou de que ían facer algo que fora, pero como que foi un pouco meme nos días anteriores. E me fixo moita graza. Unha cousa que sí que houbo moita conversa en redes sociais foi porque falaron de que non poden levar o xogo ao PC, alo menos no comezo, e houbo un medio que fixo unha peza sobre se alguén pode facer isto e Rockstar e non hai... PC Gamer, penso que foi, PC Gamer, evidentemente, porque é PC Gamer. Son os motivos polos que eu non sei moi ben que opinades vos, eu mellor teño unha opinión un pouco controversial ao respecto, así que prefiro non dicila. Eu vou dicir que é pura pasta, eu creo que sinceramente, eu non creo que eso sexa técnico, que o mellor é técnico tamén, que lles custa levar este xogo a PC. Non o sei, non estou no proceso de... A ver, eu máis que custarlle, creo que o mellor... Perdón, un momentiño. Non, que non sei se técnico. O que sí teño claro é que queren vender primeiro en consola e logo que a xente volva a mercar a PC e que sexa como GTA V, que ao final tes unha copia en cada puto dispositivo. O sea, teno na Play 3, teno na Play 4 e teno en PC. Como moita xente ten agora os dous dispositivos. Eu creo que responde máis a iso, no meu punto de vista, que calquera outra cousa. Igual me trabuco, Interesante. Esta opinión que saiu por parte dun ex desenvolvedor de Rockstar, opinando que él cree que porque se fan estas cousas en Take-Two en Rockstar,
E claro, o tipo fala de que evidentemente non é o mesmo traballar unha versión para consolas que un hardware pechado, perdón. Entonces unhas especificacións únicas, en cambio en PC tes que ter en conta o que ten a RTX 2080, o que ten a RTX 4000 non sei canto, o procesador tal, son moitos componentes diferentes e hai que probalos moitas veces. Entón, aí está a dificultade técnica. O que non me vale a excusa de non hai recursos e pasta para facer isto. Ah, Se Aí, bueno, aí o levas, aí Esa- lle diches. claro. hai Lies of P ou non sei, calquera outro videoxogo para todas as plataformas no momento do lanzamento, Eh. aínda que sexan xogos distintos que non son de mundo aberto e hai características diferentes, moi ben. Pero joder, se Rockstar non pode facer iso, non pode ninguén. Está claro, É o Rockstar tema, pode, sí. Rockstar pode, pero eu creo que é por magnificar ganancias e beneficios de vender 2 veces o xogo a moita xente no momento dado, e ter como 2 lanzamentos, e ter doble impacto, etcétera, etcétera. Eu creo que dun ano así teremos pasou en Red Dead Redemption 2, pasou en GTA V, non? GTA V, sí. Que non Sempre, a é que estrategia que levaron sempre. é a estrategia de se alguén contaba que o que me sorprende ás veces é a sorpresa de algunha xente de pensar que isto iba a sair un lanzamento. E Rockstar leva facendo esta política con lanzamentos tan potentes, digo, como GTA V e como Red Dead Redemption 2, porque non facela con GTA 6 e de novo volver a vender unha burrada e pa diante, o sea, non que ademais probablemente lle se aforre un pouco de temas técnicos, pois probablemente tamén, pero por iso digo, beneficios en todo o amplo espectro que pode sentar, tanto nos traballadores agora mesmo ou no traballo que ten que facer iso, como de sacalo logo. Entón non, cero sorpresa. Xa digo, máis polo doble lanzamento e por recomprar o xogo, que eu creo, que por outra cousa. E pensamos que agora GTA V, por exemplo, que se vendes por separado, que podes ter o modo historia só e logo ter un modo online por separado, por se queres só compralo. Entendo que GTA 6 vai vir con online. Entendemos que isto vai ser un xogo. Debería Vai ser, vir ou chegará máis adiante? Non o sei, Porque claro, é ten que isto... pinta de ser masivo, masivo. Isto é unha Non sei dúbida se- que eu teño e que non me queda moi claro aínda se GTA 6 vai sair con online de lanzamento ou se vai vender logo. Eu non o sei. Partimos da base que GTA 5 si o tivo, Red Dead Redemption 2 tivo dende o principio online. Non, sóme que non, Pois píllasme, non o sei. Aquí pérdome eu, chegou, seguro. Temos a Juan. Chegou Bueno, e chegou... non ten resposta. Chegou de balde, eh? O que fixo Red Dead Redemption 2 foi dividir o seu modo multixogador co modo historia, a vendelo por separado. Logo xa o fixeron con GTA Online. Sí, con GTA 5 tamén. Non sei se farán o mesmo. Eu non sei se a vindeira evolución que vayan facer con GTA 6 Online será o tema de roleplay. Porque Rockstar mercou, non sei se era dúas das máis grandes compañías dedicadas ao roleplay en GTA 5 Online. Non dixeron para que ian utilizar a esa xente, pero hai unha suposición de que, bueno, quizáis en GTA 6 Online poida ser, non sei, policía, outro poida ser atracador, ter roles, non? Efectivamente. Eu, Algo xa por digo, ese estilo. vou poñer sobre a mesa a miña predicción e certas dúbidas para que non nos pille o touro de hostia, ninguén esperaba. Eu non teño moi claro que GTA 6 salga co modo online a tope, eh? Teño as miñas dúbidas sobre a mesa, sabendo como funciona Rockstar de poder sacar cartos ou non. GTA 5 saiu, é certo? Pero non sei, sería un pau pa moita xente, estou convencido que sí, pero tamén se GTA 6 é unha boa historia e tal, tamén di, mira, estamos máis tempo, aquí é que non se pode ter todo, non, no mundo, e logo pois terían aínda o lanzamento de GTA Online, e terían o lanzamento en PC, e terían bla bla bla, entón multiplica xa os impactos e todo isto. Sí. Eu teño certa curiosidade por ver se Rockstar lanza o online de GTA 6 de lanzamento, e xa digo que non me extrañaría nada que non fose así. Pero bueno, haberá tempo no 2025, que por certo hai data de lanzamento, entre aspas, eu entendo que vai ser antes do pecho do ano fiscal, do 2025, a xente fala de marzo, non? Por aí. Eu non o teño moi claro tampouco iso. Se vos son bastante sincero, e pensaría máis de cara a campaña de Nadal. E pensaría que este xogo sai en novembro. Iso de o pecho do ano fiscal provendo unhas declaracións de Strauss Zelnick, que é o CEO de Take-Two, que dixo que no ano fiscal 2025, que pechase iso en marzo de 2025, dixo,
nese marco de tempo imos ter un lanzamento prevemos unha cantidad de ingresos extraordinarios e históricos para a compañía. Entón, de aí que se pense que a máis tardar marzo de 2025, pero bueno, Tería Rockstar sentido, tamén tería sentido adiou porque os anteriores xogos sempre. eu pensaba que este xogo iba a chegar en novembro de 2024, sinceramente, e cando vin o 2025 dixen, pois entón, a principio, antes do pechado ano fiscal, porque senón sí que me parece xa que se lles vai un pouco as contas da empresa, sobre todo pola tema que dos inversores e todo isto, etcétera, etcétera. Pero bueno. Eu poño pasta xa en que en canto anuncien unha data, esa data nunca se vai cumplir. Unha data fija, un día Pasoulles e un sempre. mes. Pasoulles con Red Dead Eu poño Redemption pasta 2. xa. E lle pasa a todo o mundo, obviamente. Eu poño pasta Mm. xa. Se queredes xa comezamos a facer aquí No, que así, vai haber ¿no? algún atraso, é evidente, e creo que por iso se xogan a carta de 2025, é rollo de, joder, que non é 2020, que estamos en 2023, quero dicir que unha parte da decepción que levou algunha xente 2025, que 2025 quedan que quero dicir que poden pasar 2 anos enteiros, que podemos falar de novembro ou decembro de 2025, que son 2 anos, joder, que imos ter, sabes, quero dicir que é moito que nos poñemos nun desenvolvemento xa entón de entre GTA 5 e GTA 6 de 12 anos. Sí. Quero dicir que non, que unha barbaridade. E iso xa é o mínimo. Sen atrasos no que eles falaron, que o mellor vai a 2026, por que non? É dicir, cantos xogos tivemos que se atrasaron nos últimos anos e non puderon completar? Non sei. Non me... Eu xa digo, eu creo que foron moi cautos co 2025, pero que me agardo calquer tipo de abanico de data, tanto chega no ano fiscal como se vai a novembro. O sea, se non chega antes do ano fiscal, estou convencido que xa se vai a novembro ou así. Para a campaña de Nadal. Xa comezaría a irse a finais da xeración. Da propia Bueno, xeración de Play 5 e Xbox. É que parece unha broma, é que é o que falamos un día, creo que estaba bueno, que xa falamos aquí, o tema de que esta xeración foi avanzando, que seguimos falando de Next Gen, que non sei que, pero que xa temos novos modelos de consola, o sea, xa tivemos novos modelos de Play 5, xa estamos, pasaron, canto foi? 4 anos, non? É dicir, cantos hai? 3. Sí, saíron en novembro de 2020. De 2020, non? O sea, xa levamos 3 anos. 2 anos máis, nos poñemos 5, 6, estamos pensando sempre que son 7 anos de vida, máis ou menos. É o típico de The Last of Us, non? Que chega a final de xeración, aparece aí remake Rimindo a consola. Non vou dicir nada sobre The Last of Us 2, remasterización, remaster, non? Eu non vou dicir absolutamente nada neste programa, neste capítulo, sobre esa movida que me parece xa. O sea, non... Vale? Charlie non está entrando neste xogo de The Last of Us. Aquí non pasou nada, non hai nada do que falar. Madre de Dios. O sea, por confirmalo, ti non vas mercalo. No. Por favor. Vale. No, pero que a ver, pero queremos falar disto, o sea, que pero estamos tolos, o sea, a xente volveu Claro que tola. sí. Pero que alguén quere decir algo máis de GTA 6? Eu creo que non moito. Eu teño interese, por Sí, certo, perdón, polo tema das redes sociais. Ana, sí. fala, e falamos ahora de Last of Que Us. houbo dous leaks e un deles foi jodidísimo. E o segundo tamén foi unha movida que te cagas, pero o primeiro leak foi do fillo dun empregado da Sí, compañía, sí, que me parece que pouco se fala de que hai unha familia agora mesmo nos Estados Unidos totalmente destrozada por un fillo da puta que é un neno rata de 14 anos que liqueou o xogo no que estaba traballando o seu pai, me cago en la puta. Pero que logo anda por riba. Putadón. Eu de repente esperto, eu non estaba en Reino Unido, eu estaba fora, a moitas horas de aquí. E de repente esperto unha mañá e vexo, ai, equivoqueime coa hora, xa saiu o tráiler. Non, tiveron que sacalo antes e eu aquí agora o que quero saber é a opinión de Juan. Juan, como se viviu iso dentro dunha revista de videoxogos? Tivechetes, espertaches e dixeches, me cago en la puta. Que A guai. filtración antes de agora. O de que tiveron que lanzalo todo, sí, o sea, xa me parece. Eu lembro que estaba xogando, apaguei a consola de, bueno, vou para a cama e mirei un momento Twitter e de repente creo que levaba como 10 ou 15 minutos filtrado o tráiler. E xa dixe, merda, teño que ir ao ordenador, pero sí. E correndo, e claro, o que me pasou é que escribín a nova como se fose só a filtración e cando xa estaba case para publicar, de repente Rockstar dixo a tomar polo cu amosou o tráiler. Sí, que non che queda outra aí.
Eu alucino co rápido que fixeron. Iso quere dicir que xa o tiñan. Isto xa estaba planificado, era un plan B, C, D, de se pasa isto, activamos este protocolo e O facemos problema as destas cousas así, cousas é porque o que rápido que fixeron me o problema pareceu destas cousas é que ao final ti fas o tráiler, por exemplo, o que podías ti facer de tráiler con Hyenas. É como, vale, ti tes o tráiler, ten o director e dúas persoas máis. E xa está, no seu disco duro. Pero cando queres subilo a YouTube e facer unha estrea como quería facer Rockstar, non sei, está ali 24, 48, 12 horas, é dicir, antes de tempo xa está nuns servidores alleos. E cando alguén que poida picar código ou, quero dicir, meterse por ali, pois vai facer esta movida e collelo e sacalo fora. Sei que foi alguén de YouTube, se non foi alguén de Rockstar. Non o pillaron? Non pillaron a quen fora? Eu penso que sí que pillaran. Eu nin idea. Non sei, Non oxalá. non O sei, sea, máis o algo dos de o fillo rumores de e director dos, de arte, sí. o do Rush e todo isto, pois non sei, non sei. Eso sí está Oxalá, confirmado, que sí lle oxalá. pasou, o do Sí. fillo sí. Que por certo, Son ganas de falábamos iso antes que quitarlle. anunciei, e o tema este, sí, é verdade, é unha putada, que che pase isto cun xogo tan grande, despois de todo o esforzo, pois eres o que diste, había un plan B, C, D, porque será non sacas tan rápido e non tomas os... Tal. Eles comentaron logo que lles fodera moitísimo, que lles parecía Hostia, un eu mato a ter alguén. que, sobre todo a tan pouco tempo xa, é dicir, ese era, joder, había que esperar un pouco e xa estaba, pero parece que é como morrer na meta, non? De non, bien, lo conseguimos, non temos nada filtrado, e acabas morrendo na orilla, non? É unha putada. É que Eu aí Podían recoñezo bater que récords en YouTube. O sea, a maior estrella da historia en YouTube ou sí, movidas sí, así. que ademais perdes, deixas de ter tío control, que eu creo que é o que máximo aspira unha empresa como esta, e o máximo que aspiras calquera institución, falo política, falo social ou falo do que queiras, ti queres ter o teu control da tua información, e calquera filtración sempre se recibe como que perdiches ese control que che fai forte a ti. Quero dicir nese sentido. Entón Rockstar perdeu o control do seu produto durante un tempo. E iso é terrible para calquera compañía tan masiva como esta, porque non estás controlando ti como queres que se vexan as cousas. Pero souberon reconducir, por iso digo que había un plan. Había un plan porque reconduciron moi rápido e moi efectivamente, senón non habría tantas visitas neste tráiler, etcétera, etcétera, etcétera. Quero dicir, eles rapidamente cuadraron ben as cousas. Supoño que hai que ter tamén un equipo moi bo e telo aí tal. E logo, unha última aporte pola miña parte para GTA 6, que teño moita curiosidade polo tema de redes sociais, que xa dicía antes, a cantidade, a presencia que ten en porcentaxe de tempo o que se ve dentro do tráiler é brutal. Hai amagos de TikTok, hai amagos de Snapchat, bueno, todo de Snapchat de Instagram, tal. Eu creo que van ser moi importantes no xogo, e dai tamén me aventuro o GTA Online, que non sei ata que punto isto vai ser un metaverso ou algo así, demoslle tempo, porque xa GTA 5 empezaba a ter certas ideas de que a xente xa estaba aí vivindo, non quero ser con GTA 6. Non sei se queredes comentar algo máis do GTA 6 ou xa son... Vale. The Last of Us remaster, joder. Non, é que non imos Cancelado comentar online. nada. Innecesario Cancelado sí ou non? Di cada un, o sea, é innecesario isto. Efectivamente. Sí, non? Joder. O sea, é a Sí, cousa de das cousas máis innecesarias que vimos na industria nos últimos 20 anos, de que salquen un remaster de The Last of Us 2. O sea, a mí... Están facendo tamén Correctísimo. un remaster de Horizon Zero Dawn. Pola cara. Tamén. Pero de Zero A mí o Dawn. que me sorprende Bueno, é que a The Game pense que é unha boa idea, que non sei, que non lles van funar, porque non entendo ben No, o proceso o sea, mental detrás de todo Se, isto, quero se dicir. fixeron bromas de a comparativa mítica que saca PlayStation era como o meme de The Office son a mesma imaxe, sabes? sí, Non hai que forma non, de o sea, distinguir. eu entendo que venderán, e sacarán cartos de novo, e jiji, jaja, o sea, bien, se cartos son, seguro, pero meter esforzo Segunda de tempo tempada de da equipo. serie de HBO, esa é a razón. Esa é a razón de todo. Sí, Por iso temos sí, un un remake, por acto iso temos un remaster. Pero... ¿Sabes a que me refiero? Sí, Joder. sí. A É ver, todo o mal. mercar A nivel xente que non ten o creativo, xogo, porque- recibimos que a industria que a veces non queremos ser o refrito continuo de todo, pero que dis, como explicas isto? Claro, é que o mellor é que isto só pasa no videoxogo, é moi difícil explicarlle a alguén que lee libros que, imagínate que sacan un libro hai 2 anos e que de repente sacan alguén e di, bueno, esta versión está mellor, non? Que nin as traducións tardan tan pouco, sabes? A mellor estás unha traducción que dura anos, ata que alguén di, bueno, esta traducción é do ano 80, é unha puta mierda,
que pode ser, que moitas veces ten pasado, e senón, por exemplo, que penso eu no... En moitos de ciencia ficción ten pasado. Estaba pensando eu no de... No Cyberpunk de Ian Gibson, como se chamaba? Neuromante. Acabouse a cámara, por certo. Quedou aí pillada, pobre. Pero é así, non? Quero dicir, pero é imposible dicirlle a alguén como se vende isto, non? En plan de tal, e non é viable. E ves, Non é o viable. que fixo Naughty Dog dende que sacou The Last of Us 2 en 2020, fixo remake da primeira parte, traballou nun online que cancelaron hai unha semana, e remaster da segunda parte. Para min, prácticamente todo tempo perdido. Sí, é que teño esa sensación, non? De tempo perdido. Non vos asustedes a xente que está vendo o vídeo. Ahora estou repoñendo aquí a miña foto de miña moto. É moi manual porque estou non facendo máis aos poucos, en plan de como recortando e poñendo aí super en plan Art Attack, pero eu son así, que queredes? Non sei máis, non controlo este chisme. Super innecesario, punto. Ese é o meu pensamento, non sei, é que non teño Coa mensaxe coa mensaxe que sacaron anunciando a cancelación do online, gustoume unha frase que puxeron algo así como estábamos decidindo se queríamos enfocarnos a ser un estudio con xogos que como servizo ou ser o que somos, Naughty Dog, un estudio que fai xogos narrativos, single player e demais, como dicindo, a ver, aquí a dirección que tomou Sony, que xa sabemos que estaba a facer como, non sei, 20 xogos como servizo, non era adecuada. E agora marchou Jim Ryan e Seika xa van virar un pouco esas intencións que tiñan de cara ao futuro, porque non creo que collera Naughty Dog e poñerlles a facer algo como un The Last of Us Online sexa aproveitar todo o talento que ten Naughty Dog. Sí, é que a min é un tema creativo que creo que perdes tempo en cousas que, sí, evidentemente che van dar cartos, pero hai ese sentimento, non sei, empresarial que eu entendo que lles pode, supoño que fan ben, non sei, ao final, oye, cartos pa eles, pero é moi difícil decirlle que non, que isto ao final é unha empresa, industria, esa a palabra, industria do videoxogo ten diante unha palabra tamén chamada industria e hai que isto ten que dar cartos. Pero é que, claro, cando ves estas cousas dis, fuck, tío, The Last of Us Remaster, la madre que... Sabes? É como, guau. Tes esa sensación de repetición, non? Con todos pasa así. É raro. É raro a nivel usuario, é raro incluso a nivel industria cultural explicalo, non? Como... Que significa isto, non? Como percibes ti esta obra cultural dende agora? Cal é a versión boa? Hai unha versión mala? Vese un pouco mellor? Entón, é mellor, non é un produto cultural do seu tempo, porque The Last of Us sale nun momento contexto concreto que... Entón, a min aí pérdome moitísimo. Sempre digo, é que non sei como valoralo dende o punto de vista crítico cultural, porque realmente perde esa idea de que estas horas, cada vez, non sei, é moi difícil analizar e entender que pasa ás veces cos videoxogos, non? De como perden... que hai xogos que habrá que xogar como están, non? E dis, sí, aí tes esa versión, podes seguir xogando, xa, pero que é isto, entón? Que temos aquí, no, a nivel cultural e crítico? Que é isto? Que é The Last of Us Remaster? É mellor, é peor? Non o sei. En fin, máis novas por aí ou comentade veña, Juan, comenta ti algún tema ou abre ou... Pois, mira, falábamos antes dos Game Awards e un dos xogos que se amosaron foi Prince of Persia, Lost Crown. Podo falarvos del porque xoguei, tive unha sesión aí de 3 ouriñas con Ubisoft. A ver, Onde? eu Onde son... fuches? Onde fuches? Pois fun, mira, dende a miña cama onde estou sentado, porque xoguei dende aquí, The Lost Crown é o pero de pantalla, o scroll, non? o de scroll lateral. Que claro, non Vale. se viu no tráiler, pero eu xa o xoguei. Eu cos trailers, cos adiantos que había, pois estaba a pensar, vale, scroll lateral, aventura, plataformas, pero nada que reinvente a roda, digamos, nada especial. Pois é un Metroidvania. Eu flipei bastante, porque claro, de repente comezas a ver que tes un mapa que se estende ata o infinito máis aló, pero moi chulo, a verdade. Xoguei iso como 3 horas. Todo o que vedes nos adiantos é tal cual, moi ben de rendemento, visualmente impresionante. Desta vez non xogamos co príncipe, non somos o príncipe, somos un
protagonista chamase Sargón, que forma parte dunha lesión do príncipe que se chaman os Inmortais, e temos que ir rescatar o príncipe. Entón, nesa aventura de ir a rescatar o príncipe, cando suceden todas as cousas, chegamos a unha montaña na que hai un montón de desafíos, monstruos, pasadizos, bueno, hai que explorar. Hai que explorar, enfrontarse a mogollón de inimigos, e se vos gusta o rollo Metroidvania, vai vos encantar Prince of Persia. Eu, nas Joder. 3 horas que estiven, moitas ganas de seguir xogando. É un pouco... Isto un pouco... esta queixa non é moi válida, pero cando xogo eu estes xogos por adiantado, logo é como acabo de perder 3 horas porque cando comece o xogo de novo teño que volver a xogar todo isto, pero de verdade que teño moitas ganas de seguir dándolle. É un xogo que intenta combinar todos os elementos que ten en pantalla mecánicamente, dicir, para avanzar a nivel de plataformas, tes un arco, tes a espada, tes diferentes elementos que tes que lanzar para que poida activarse un mecanismo, tes que pensar cando tes que saltar. Está todo moi ben sincronizado para que a experiencia sexa moi fluida, moi entretida, e logo ten a nivel de accesibilidade cousas moi chulas. Por exemplo, ti estás nunha zona e ves un cofre que non podes chegar, pero sabes que está aí. Entón, podes facerlle unha foto dentro do xogo. Hai unha mecánica que facerlle unha foto e queda marcado dentro do mapa de aquí hai algo que ti, polo que sexa, estás interesado e ves a foto. Podes personalizar a dificultade en todos os sentidos, de canto dano fas ti, canto dano fan os inimigos. Non hai ningún problema para que ti xogues con tranquilidade este Prince of Persia. E logo tamén, para que non sufras nos combates contra xefes, que hai bastantes e moi chulos. Son espectaculares, tens que pensar as cousas de, vale, teño que bloquear aquí, teño que saltar neste momento, esquivar noutro, facer un parry, porque tamén hai ese tipo de mecánica, e todo con animacións super espectaculares. Por exemplo, loitei contra unha quimera enorme, xigante, de repente cando fas como golpes especiais que quitan moita vida, a cámara móvese con planos máis cinematográficos. Moi chulo o que puiden probar, de verdade, se a xente está agardando que se revitalice, que resucite un pouco Prince of Persia, non sei como será o remake das Áreas do Tempo, pero aquí hai un bo motivo, Sae o 18 de xaneiro, falta exactamente un mes cando estamos a gravar, é moi guai Prince of Persia. Pois Carai, non. Pois dasme gana de darlle, Sí, tal cual. É o que ia dicir. Sobre todo ese Metroidvania, xa sabes que caigo nas putas redes estas da trama, non? É algo que me sorprendeu que nos adiantos non deixaron claro. Eu pensei que era scroll lateral, bueno, sen máis, o sea, ben, que me pareceu unha acción ademais moi decente, moi interesante, pero non sabía que era Metroidvania. Entón, pois estou nese barco, se me dis que ademais está ben e tal, pois eu teño gana de, pois igual si que cae, pois sí, por que non? Igual era tempo xa que Ubisoft sacase algo bo. Sí, No, sí. Mira, no. falando de Ubisoft, xa isto un pouco pola coña, denoume unha clave para xogar a beta pechada de Skull and Bones. Que rico, que rico, que rico. E non o instalei porque dame unha puta pereza que flipa. Que rico. Juan! En serio? Juan! Unha pereza tremenda, tío. Adoro. Para matarte, Eres Pero un compañeiro meu eres o meu foi a puto pai, probalo tío. foi a probalo a Singapur? Singapur, foi a Ubisoft Singapur. Xogou Carallo. 5 horas e quedou contento, Dixo que, bueno, a ver, que non é unha tolemia, pero que está guai. Atentos que estamos a piques de entrar no arco de redención da Gruta de Guizamaluque from Skull and Bones fronte GOTY 2024, Skull and Bones. Este arco Moi máis argumental, nos ten que dar o 2024, isto tedes o arco argumental de Naruto de Itachi. Isto pode ser algo moi parecido, moi semellante, de que finalmente hai unha redención aquí brutal. Skull and Bones é un puto GOTY. Pero, o sea, o meu compañero que sí que xogou dixo que, a ver, non é nada do outro mundo, pero bueno, que é algo decente, que pode sair e non, igual non dá vergoña allea. Que guai. Bueno, dai a Goti, Charlie se acaba de A marcar ver, un triple. pero eu non, hombre, por suposto, é unha broma, non? Pero fora diso, eu creo que sinceramente, se Skull and Bones é algo máis que pasable, xa me parecería un mérito
absoluto para Ubisoft despois de todo o que pasou con este xogo, despois de todo o que levamos vivido con este xogo. Xa. É dicir, se realmente sacan un xogo que consigue unha nota de 8, típico, o sea, que se de aquí sai o típico xogo Ubisoft de 7, Sí. 5,8 nas notas da prensa, xa me parecería moitísimo, tío. Xa diría, hostia, Creo que vai pues, máis polo 7, pero Sí. sí. vale, pues xa me parece, pues bueno, pues xa vendrá uns cantos miles, o sea, non é Juan, pero mes que ven tes que ter xogado, Sí, tío. Para o mes que ven vou visitarte. A mí? Sí. Ai, pois, que guai que vas vir xogar. Contanos, Ah. contanos. Non podes. Non o podes dicir. Va, a que pobo vas? A Londres. A Londres, Londres ou a Londres, Guildford Londres. ou Poiño bueno. aí. Londres, O Londres. sea, podes ir a Rocksteady. Podo ir a Rocksteady. Creo, espero que espera que me queda aí marcado nada, esta pilla Juan con panel de sonidos, perdón a cara. Eu Pero bueno, voto por entendedes. Rocksteady. Vas ir a Rocksteady. Vou ir a Rocksteady, vale? No, é a Vale, túa no. aposta. É a túa aposta. Un puto padriño aí, en plan cara de póker a mazo. Rocksteady. Pensas que- Que máis hai aí? Creo que Electronic Arts, non? De Claro, Electronic está. Arts está en Guildford. Está 2K. A A buscar Douska tamén. está en Londres, Londres. E fun a... A eu Douska fun xa en- fuches, sí. Fun en marzo a probar Lego 2K Drive. Pero entón non volves agora, hostia, entón é Rocksteady, joder. O tipo esa Veremos cara. o mes que ven. O mes Bueno, que xa ven. veremos o que pasa o mes que ven. Ti non dixeches nada, ninguén che pode decir, igual, isto é como cando están en naquela película en Interstellar falando co robot. En plan, interroga así un pouco e dices, sí, pero non te enseñaron a poner cara de póker. Entón, isto non pasa Pero- nada, non te preocupes. Vai vos gustar, que vou probar. Vale, pois é así, estaremos atentos. Por certo, é malísimo. Eu vino na casa tive a sorte de poder probar, mala sorte, non sei, a sorte de probar un pouco de Pandora, Estou Frontiers of buscando, Pandora. estou buscando O Far Cry de pitufos. O Far Cry de Avatar, que o sea, bueno, é a miña impresión, o mellor hai alguén que lle gusta e tal, pero a mí pareceume horripilante o que vin na casa do colega, horripilante. O sea, sen acción, non lle vin gracia ninguna, se parecíame un xogo desfasado, non sen gracia ninguna. Ubisoft puro e duro. Sí, pero creo que un pouquiño menos incluso que Ubisoft, o sea, creo que incluso non Ubisoft ben, senón Ubisoft totalmente normaliño de pillei esta licencia a ver se vendo algo de pa diante, pero non me gustou, non me gustou. Non vos dá a impresión de que este a ano liña. foi un pouco polarizado en canto a calidade das cousas? Temos xoias que probablemente van marcar o resto dos videoxogos durante un tempo importante e ás veces tamén temos xogos tan malos que tamén vanse recordar durante moitos anos, pero precisamente polo malos que foron. Os malos foron moi... O sea, Es que foron moi malos. se Buf. vas aos malos que estou pensando en plan Gollum, Ujú. King Kong. King Kong, King Kong. Pouco se falou de o King Kong. de Walking Dead, Jesús. de Day Before. De David Day Isto non Before, que sirve de... Viste como fiamos, como estamos fiando aí, que imos fiar para aí. Sara Crack. Sara Eu creo que Crack o que pasa, perdón, creo que ás veces non nos acordamos dos xogos malos porque rapidamente os esquecemos e tal. Eu creo que todos os anos hai unha recua bastante chunga. Este ano é certo que os malos é certo que había 3 os que acabamos de comentar que son terribles, É dicir, non é que non é. Non chegan ao nivel de xogo, como digo eu, vaya, o sea. Entón, bueno. The Day Before. Tamén digo, podemos ir un pouco rápido con isto. Bueno, xa sabedes un pouco a historia. Non sei se quere comentar unha Ana ou Sara o que houve, resumir un pouco o que houve. Pero... Dalle. Bueno, é moi simple. Anuncian un xogo hai xa uns cantos anos. Ten unha pinta bestial. Parecía un MMO. Chegaron a falar de MMO neste xogo. Un xogo por mesturaría survival, online, vamos decir para mí unha versión supervitaminizada de DayZ, deste tipo de xogos que no seu día pois o petaron realmente. Houve un nicho bestial de youtubers que naceron ademais aí e crecer, penso menos 13 ou penso algúns máis. Se xa como for este o contexto é que hai un xogo que aparece, dis, hostia, como se ve isto, unha luz, unha iluminación, RTX a tomar por culo. E de repente, pois, cada vez vese peor. Cada tráiler que sacan, bueno, non, hubo algún tráiler tamén así medio impresionante, un de conducción, etcétera, etcétera, pero chega un punto en que xa se empeza a ver que isto xa chega a data, que xa vai con atrasos, hai tal, de todo, e se ves aquí un downgrade, empeza a verse, isto xa se ve tal, e xa o colmo foi xa adiantamos moitos acontecementos,
que un día pois din que piden disculpas antes de que vaya a sair o xogo xa, de que isto pinta a unha absoluta barbarie o que imos vivir. E así é. É que realmente así é. O sea, o xogo sai, 2 días antes xa empeza a haber moito rumor de que isto tal, e directamente, pois, 2 días despois do lanzamento, a empresa di que pecha o estudio. Falamos dun xogo online, co cal bordea, ou non sei se bordea, eu creo que unha reclamación do consumo non a va a aguantar, pero bordea a estafa, porque te acabas de ver un xogo online que non podes pechar os servidores xa. O sea, das unha situación rocambolesca como a pouco, esperpéntica, e temos unha... O que moitos xa pois falaron de estafa, directamente están falando de estafa, de que este xogo nunca foi realmente un proxecto serio, de que simplemente naceu como unha idea de estafa, de vender en prevenda moito ou algo así, e logo pois, o xogo non saiu como puidemos, non conseguimos, perdoade, pero isto é o que hai. Pero ti xa tes comprado o xogo e bla bla bla. Steam non o vende agora mesmo, e pa máis fantasía do capitalismo extremo no que esta sociedade vive, agora hai algunhas case, como xa non se vende o xogo, hai keys que están valendo pois 300, 400 dólares porque algunha xente quere xogar a esta aberración. Entón estamos nun punto extrañísimo da sociedade que eu non acabo de entender, pero bueno, en resumen, moi resumido, pasou algo así, pero vaya, o que quero dicir é que houve unha estafa casi piramidal, como digo de coña, no mundo da industria do videoxogo. Eu creo, e repito, eu creo que este xogo nunca estivo realmente en desenvolvemento, simplemente foron contratando xente para que fixese cousas absolutamente random, interconectadas, non hai ninguna dirección, nin hai nada. Acabas de columpiarte que flipas co de contratar. Bueno, por suposto, é certo. Traballaban con voluntarios. Traballaba xente, ou Pues algunha, ou facían é que a historia esta é que é difícil explicarlo aquí todo, porque como que foron sacando Sí. artigos, non? Cada día iban sacando novas cousas que o que quero dicir é que claramente se demostra que isto non había ninguna intención de facer este videoxogo, co cal sempre se nos vendeu un fantasma, unha imaxe. Ollo tamén, e habería que falar cos controis de calidade tamén do que se amosan en certos escaparates, se queremos vamos aos Game Awards e todo isto, de que ás veces se amosan cousas de que realmente, quen sabe o día que pasará mañá con estes xogos. Estamos tamén sementando camiño para outras novas estafas no futuro, por que non? Pero está claro que este xogo pois quedará nos anéis de historia como pois moi semellante a Abandoned, por exemplo, desto que nunca subemos moi ben que carallo era. Pero neste caso non houve en ningún momento ningún tipo de dúbida. Eu creo que a comunidade aquí rapidamente estivo de dicir isto non hai defensa posible, aquí non hai nada que facer, e isto pinta a nada. Isto queda en nada. Nada de nada. Nun xiro caótico dos acontecementos, que saibades que Sara está conxelada porque se lle foi a luz na casa. Vale. Di que volverá en breves instantes cando volva a ter luz, porque Marín decidiu que é hora de ir dormir. Bueno, Pero pues deixámola aí congelada. Fantástico. Bueno, entre outras cousas, desenvolvedores voluntarios e assets mercados da librería de Unity, penso que eran, porque eu cando vin o xogo dixen, joder, que bonito se ve, non? Que bonitos os environments, que bonito os obxetos, que bonito se ve todo. Todo, pois iso, descargado da librería asset, foise unha palabra de como lle chaman, asset lift, non, bueno, da igual. Non pasa nada. Asset flip. Falaban de que todos os desenvolvedores pois traballaban remotamente, traballaban dende un sitio, dende outro, na metade dun glaciar, eu que sei. Hoxe leíamos as novas, non sei se comentaches agora tamén, Charlie, de que foron ver as oficinas. Tales oficinas, un xornalista foi a ver a oficina, visitalos e tal, tales oficinas non existen, o enderezo no que se poñía que está a Fantastic é unha consultoría. Fantastic Headquarters, HQ, nin se lle ve, nin se lle agarda. Eu espero que se devolvan os cartos a xente. Agora, os memes que nos deixou ver os bugs, ese xogo non viu un QA na súa vida, porque ten bugs de que te rompen o xogo nada máis. E logo máis que si os comezar. assets, non? Que son todo de comprados por 50 euros ou Sí, por 30 e tal, que sí. son nada. Bueno, é que é unha estafa, tampouco teño moito máis que decir. Quero dicir, a min neste sentido é que non é un videoxogo, vese que isto é unha estafa moi organizada, quero dicir, o sea, no fondo é lanzar un triplo moi duro e veremos que consecuencias ten para os creadores e non están xa nas Bahamas ou en calquera país así extraño, porque supoño que daqui sacarían pois bastantes cartos, porque ao final este xogo vendeu e ao final está sacando 50, o sea, os teus cartos sacas daqui, o sea, máis o teu non gastaches nada realmente no proceso de proxecto nin nada, isto foi todo un bluff, pois supoño que tampouco lle saría moi cara a cousa.
Supoño tamén Eh, que fallou o proceso de revisión de Steam, por suposto, por entendo, suposto. que Sei que aí hai, é que eu alguén... sempre teño dúbidas de se Steam realmente repasa os videoxogos que todos Eu os creo que videoxogos que chegan. son tan abertos que para algunhas cousas son tan laxos que podes meter algo en acceso anticipado e non che poden dicir prácticamente nada que, bueno, Mm. eh, Sí, pero fixeron cousas rarísimas co xogo. Cousa, eu estou aquí a un... Penso que non. hola, Panchar? perdón. Non, Estás grabando? perdade. Sí, está Vale, grabando, pero dalle, dime, disculpade dime. que se escapou no último minuto, Ah, non sonou audio. Disculpade tamén o subinte. Es que os de Bluetooth morreron, entón cando desconecto os de Bluetooth a venga. tarxeta digital que uso peta un pouco porque cree que non hai audio. Bueno, non vou explicar aquí os problemas técnicos, pero Juan, se pode repetir un poquinho o último minuto, non máis era. Se pode repetir, digo, o sea, o que Ah, dixeches, non? vale, creí que ías dicirme, vale. Eu, por exemplo, sigo, bueno, é que fixeron cousas extrañísimas xa máis aló do que fixeron con David Ford. Cambiaron o nome dun dos seus videoxogos anteriores. Bueno, aí houve outra polémica. Mm, o creo que eran dous creadores, un deles pechou por completo a súa conta de Twitter. É que son cousas super fora de lugar cando fixeron o comunicado dicindo que ian intentar aceptar todos os reembolsos, todas as evolucións que poideran en Steam. Alguén comentoulles, pero a ver, isto como pode pasar, non sei que, non sei canto, e os tipos contestan shit happens, como Es que... dicindo, estas cousas pasan, Sí, sí. sabes? Non lle deas máis importancia da que ten. Pavo, Que estafaches pelotas. a centos de miles de persoas. Que é isto? E claro, eu sigo, que dicía, eu sigo no Discord de Before que está pechado, pero bueno, aquí aínda hai xente, non se pode falar nin facer nada. Pero o día seguinte de anunciarse que sacaban o xogo, bueno, que pechaban directamente o estudio, era, o sexa, todo o rato un torrente, unha marea de mensaxes de xente cagándose na nai que os pariu a todos. É unha A putada xente porque estaba moi harta. sementa un precedente, unha dúbida moi dura, non? Con este sentido de que isto pois pode ser estafado en algún momento que se non estás atento, porque este foi clara, quero dicir, aquí hai un punto onde se ve que isto pinta moi mal. Pero imagínate que o faz mellor, non? Que o faz moito mellor e tal, pois ata que sai o xogo nunca va a ser quen de tal. O tema do tutorial, que dura xusto o tempo necesario para que ti non podas devolver o xogo e tal. Sí, non Sí, escoitara sí. iso, como é o rollo? Sí, que ten un tutorial Sí. moi longo. Ten un tutorial como bastante longo, como de 2 horas, Ah, máis ou menos, tal. Entón, claro, xogas un pouco a que realmente pasaste bueno, pasas do tempo que podes devolverlo en Steam e tal. En fin, que fuerte. o que quero decir é que por iso digo que había unha intención clara e desmesurada de que isto fose a funcionar deste xeito e a sacar cartos da xente. Non, cero dúbidas disto. Entón, bueno, é o que hai. É o que hai. Bueno, máis cousiñas por aí, que queredes comentar algo máis de outros temas, Ana? Eu, por mencionar rapidamente o que pasou en Xapón esta semana co Nintendo Live, os eventos de Splatoon e tal, que, bueno, moi rapidamente, cancelaron o Nintendo Live e varios eventos que teñan programados para decembro e para o ano que ven, en xaneiro, en Tokio, debido a certas ameazas que recibiron pois, os empregados de Nintendo e que tamén se estendían a xogadores e a xente que podería eh,
podería asistir a este evento. Realmente, na miña opinión, non é nada fora do común, son cousas que adoitan a acontecer bastante habitualmente. O que me chama a atención do anuncio é que por primeira vez unha empresa decida tomar cartas no asunto e dicir cancelamos todo. Todo está organizado, todo está listo para que suceda, incluso pois torneos de Splatoon e de Mario Kart 8 e tal, que decidiran apagar as luces e dicir non porque poñemos a seguridade tanto dos nosos empregados como dos asistentes por riba dos beneficios económicos que poidamos obter. E isto me facía pensar, xa yo comentaba a Sara antes de comezar a gravar, pois outras instancias nas que aconteceron cousas similares, como por exemplo, hai un par de anos, penso que foi cando xa estaba case rematando a pandemia, que nas oficinas de Ubisoft, penso que foi en Montreal, houbo unha chamada por unha bomba e tiveron que botar a toda a xente fora do edificio, incluso víamos imaxes en internet da xente nos tellados do edificio, porque a un puto colgado non che gustou, non sei que carallo fixeron no Rainbow Six e decidiu chamar ás oficinas e dicir que había unha bomba. Entón, por unha banda, putos colgados, fans putos colgados que non lle gusta unha actualización, que non lle gusta algo e de repente din vouvos matar a todos, fillo de puta, que realmente é o pan noso de cada día nesta industria que vemos sempre, se vives en Twitter o sabes. E por outra banda, que unha empresa por primeira vez decida facer algo e que sirva de precedente. Espero que sirva de precedente porque se non hai castigo, non hai reforma, en certo sentido. Pagan sustos por pecadores, pero a ver se paramos xa, non, de ameazar a xente que traballa en videoxogos non sei, é unha cousa moi bonita traballar en videoxogos, pero estar tendo que lidiar con putos colgados, enfermos mentais, porque sí, porque non teñen vida, pois non hai soldo que cho pague. Xa está, só quería mencionar isto brevemente porque me pareceu interesante. Non sei que opinades vos, tedes algo que engadir? Ou non? Por comentar falando un pouco o tema de como están os traballadores de videoxogos, saíu esta fin de semana a resolución da demanda que tiña o Estado de California contra Activision Blizzard, Mm, que pola discriminación de xénero foi a primeira demanda que estoupou todo a oleada, non, de casos de discriminación e acoso. E pecharon un acordo entre o Departamento de Dereitos Civís e Activision Blizzard para que Activision pague, creo que eran 54 millóns de dólares, dos cales 45 e pico van dirixidos ás víctimas. E 9 son ya, para os custos xudiciais e demais. sí. Pero bueno, eu creo que pode ser un acordo que podría entenderse que está ben, xa houbo, é o segundo acordo que ten Activision Blizzard un caso desta natureza, o outro foi de 18 millóns, pero claro, tiveron que firmar un comunicado dicindo que non hai probas que demostren que Activision Blizzard tivo ninguna responsabilidade, que se produciron estes casos, bla, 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 bla. Como eximindo de toda responsabilidade a compañía. Por aí creo que perde un pouco as vítimas, porque é anular o recoñecemento en parte do que sucedeu. Pero bueno, por entroncar un pouco co que dicías ti, de que sí, a de que non pode ser que traballes na industria do videoxogo e teñas faltas de respeto brutais fora do traballo e un ambiente tóxico dentro. E que así, e ademais xuntamos coa inestabilidade laboral que houve este ano e que hai normalmente, que xa é demencial. Sí. Pois sí, Sariña, estábamos falando, perdón, que volviches, grazas por volver, que sempre ocurren así os problemas técnicos, tamén a min, me pasan. E máis, cando tú fiches ti aí tamén perdín como o audio. Non pasa absolutamente nada. Compañeira, queres ti aportar algo a este programa, abrir algún melón, algunha cousa, contarnos ti algo do que queiras? Así a bote pronto. Eu, así, comentar un pouco, retomar dos anuncios dos Game Awards, un xogo que teño moitas ganas de xogar que é o novo Monster Hunter, o Monster Hunter Wilds. Uh -huh. Realmente co trailer que se viu pouco pode especularse, pero dame vibras, ten pinta de que vai ser un mundo moi amplo. Non sei canto de amplo, non sei se ao mellor terras do destino, pero todo xunto e demais, non sei.
E non sei tampouco se quero dicir, a mí os biomas todos separados pareceme ben, e ao meu PC tamén lle parece ben, porque todos xuntos non sei que PC poderá con eso, o meu xa digo que non. Pero, nada, xunto con isto comentar un pouco, que non sei se algún de vos xogou Monster Hunter, algún, Sí, o World, sí. que che parece? Xogazo, non? A mí sí, a mí os Monster Hunter parecen moi bons xogos. O que pasa é que tamén o mellor tes que... bueno, non tes nada, non? É que podes entrar en calquera. Quero dicir, pues, se non os coñeces, eu entrei no Sí. World naquel momento. Era o primeiro que xogaba. E logo tamén estive xogando co Rise. Este é o sustituto do World, o que está por vir. Sí. Ten pinta de que vanlle dar moita máis relevancia ao que a occidentalización da saga, por así dicilo, que o que fixeron co War, porque ata entón centrábanse moitísimo no mercado asiático, e pois con razón ao final era o que lle daba máis ventas, no, portátil e Asia, que retomaron un pouco para dar unha de cal e outra de area aos xaponeses co Rise, que ao final é todo ambientado en Xapón feudal, etcétera, e un pouco os occidentais co Sambre, que é un pouco todo máis europeo. Sí, é que claro, eu cheguei aí. Entón sei que esa era un xogo un pouco máis pensado para nós, digo, europeos e tal, e non veño de antes, que sei que había un nicho aí importantísimo, non? Teño amigos que xa estaban de antes. A min gustarame bastante. O que pasa é que un xogo moi de é a palabra grindeo. Bueno, é moi de elute. O sea, fas o mesmo, non? Todo o tempo, pero é divertido facer isos e tal. Eu xa digo, mellor ao final a World dinlle como unhas 100 horas, co cal. E si é unha media tranquilamente que lle podes dar sen tampouco moito problema. Claro, quero dicir que seguramente se xa pouquísimo en comparación ao que ven sendo un Monster Hunter e tal, pero quero dicir que eu que non estou aí nese nicho ou non son o principal obxectivo, pois acabei dándolle 100 horas xogando en compañía, xogando con peña e tal, intentando buscar todos os traxes, non? Todos os sets, entendendo as mecánicas do xogo. Pasei no guai, é dicir, o sea, máis que amortizados. Entón, o novo xogo de Monster Hunter, pois oi oposto, por suposto, pa ver que nos trae. Aquí distribúe Bandai Namco, non? Creo que era de Bandai aquí. Bueno, é Capcom, o xogo é Capcom, pero creo que distribúe Bandai Namco, vaya, pero Capcom facendo as súas, e ademais sempre defenderei, como ademais está feito co motor gráfico de Capcom, que sempre a tope con el, Sí, co sempre R-Engine, pois a tope con esta xente, sí. A cousa é que, por exemplo, Capcom neste caso, no caso de Monster Hunter, pareceme como un moi bo exemplo de como mimar e coidar unha comunidade, porque, por exemplo, estou a xogar o DLC Iceborne co meu mozo, recentemente, despois dos Game Awards, despois do anuncio, claro, puxeron de rebaixas o World e o Rise e tal, pero xa antes diso, semanas e incluso meses antes, ti ibas ao online e seguías atopando xente tranquilamente. O mellor non era moitísima, pero seguías atopando xente, e agora co rebaixa chegou case ao mesmo pico que o día de saída, chegou a 98.000 persoas no seu pico máis alto, creo. Non só no World, en xeral, na saga sempre foi unha compañía que loitaba moito por non matar ese online, por aportar contenido, aportar eventos sempre, constantemente, aportar ideas orixinais, sexa para misións, sexa para armaduras, ter moitísima comunicación coa comunidade. Por exemplo, agora para o 25 aniversario, o que fixeron foi facer unha enquisa sobre cal é o monstro favorito da saga da xente. E que os 3 primeiros van facer algo. O que? Pois seguramente metello no Wilds, non? Pero iso non se sabía para entón. Sospeitábase, pero non se sabía. Pareceme un moi bo exemplo dunha empresa ou dun equipo, neste caso, non concreto, que sempre se preocupa moito por todo o que precisa a xente, escoita as queixas, modifica o xogo en función das necesidades dos xogadores, e non sei, pareceme algo que hai que premiar un pouco e dicir un pouquiño en alto. Pois xa digo, guai, e veremos que trae Capcom, non? Que, por certo, ten outras cousiñas tamén aí na recámara que levamos tempo sen saber nada, non? Ni nos Game Awards falo do... Era Pragmata. Estaba Capcom con Pragmata ou era outra compañía? Pragmata. Sí. Era aí, non? Pois moi ben, eu estive xogando... Xa o contei no programa anterior, que estou co xogo este da fruta, o da froita, o de Suica... Viche xogar en Switch. Non comentei. Estás aí cotilleando, fillo da puta, ahora sí entendo.
Isto aí, sabe de Escalfalo, ¿no? O xogo este das frutas que vas creando é como un xogo de puzzle, vale? Como, vou dicir un algo que non ten nada que ver co Candy Crush, vale? Pero é dese estilo de xogo casual, é como unha especie de Tetris, mestura varias cousas. Bueno, van caendo froitos, e ti tes que xuntalos, se van creando froitos máis grandes, e así e tal, ata, bueno, facer máis puntuación. É un puto vicio, vale? Isto que quede por descontado, un maldito vicio, acabou durante unha semana e pico coa miña vida, ahora xa saín del, pero tiven que ir a terapia, pero estiven aí moi enganchado, e a dona da casa, esta na que vivo, pois ainda estivo peor que a min, e a máis superoume todos os récords, co cal, pois estamos nesta casa co Suica Game a tope, totalmente. Vale 2 euros, joder, en Switch, entón pois está moi ben. 2 ou 3 euros ou algo así en Switch, sí, por aí. Isto foi que moitos youtubers empezaron a xogar, eu digo, que é isto? Por que a xente está xogando isto? E yo, levantándome, madrugando aí en plan viciando, botando unha partida. Terrible, a típica caída miña de obsesión, compulsión efectiva. O novo Vampire Survivors. Yeah, exactamente. Entón, pois, aí estivemos. E logo, non sei, xa depois dixen, volvían a coller o GTA 5 para comprobar, e xa dixen que, bueno, ben. E pouco máis. Non sei se nos saltamos algunha nova, que seguro que houve 1000 novas. Xa sabes que aquí o que facemos é falar un pouco máis e afondar no que queremos e como queremos, pero non sei se queredes aportar algo máis ou esta hora 26 chega de sobra para os nosos ouvintes. Xa puderon facer un viaxe a Coruña, dende Pontevedra, se puderon subir a Coruña tranquilamente. Se están aparcando ahora mismo o coche. O que queirades, tedes agora o micro aí. Eu xa estuvo oficialmente despedida. Ben. Ben, Espera, vou poñer un son a isto. Vou taparlle a cara aí. Aí está. Nada, perfecto. Rematou Creative Assembly, Rip Jainas e outra cousa. Bueno, algún día diso, dentro dun ano habería que falar de Jainas, creo. Dentro dun ano con perspectiva do tempo, non? Das cousas como son, os xogos e como é esta industria. Sí, pero que, joder, que me parece de verdade que a hostia. Quiero decir, Gallenas, dentro de 10 anos, pues non nos acordaremos, dentro dun probablemente tampouco, pero como esta industria, que é super dura, quiero decir, que aí está, ¿no? Que é super dura. Cos proxectos, coas historias, cos relatos, cos traballadores, con todo. Hubo un artigo aí atrás, creo, que mencionaba que fora un ano horribilis para a industria a nivel traballadores e tal, que pechara moitos estudios, que moita xente se fora despedida, bueno, etcétera, etcétera, ¿no? E creo realmente que estábamos, xa anunciáramos ti máis eu, creo, non sei se fora nun Magamán, Ana, que faláramos disto, pero non sei se estaba Juan mesmo, que estábamos os dous, pero que era un momento moi duro para a industria, que iba a pasar factura moi en breve, que iban pasar, seguro que iba a haber moitos despedimentos. Sabes que foi? Tamén escoitei un comentario que me gustou moito nestes días, porque moito se fora dentro da miña empresa de que carallo está a pasar nestes días que está indo tanta xente, e unha persoa definiu isto como un tren de medianoite, un tren que ninguén ve pasar, un tren que leva cousas que non se quere que se saiba, entón como é medianoite e pasa un tren ninguén se entera, entón como está vendo tantas cousas, tantos despidos e tantos recortes nestas semanas, unha empresa máis o faga, pois din, aproveitamos agora que hai tantos que a nova se vai perder entre a multitude, aproveitamos para cortar un pouco de plantilla e non se van centrar en nós, non nos van dicir nada porque é que están todos facendo o mesmo, entón, un tren de medianoite gustoume, a verdade, penso que ten bastante sentido. Pois sí. Sí. Non sei se houve algunha nova máis así desta que nos podamos pasar de longo, pero bueno, eu a nivel cultural, isto xa por aportar, que quedan 5 minutos para faceros da hora e media. Vin Indiana Jones, no, estronouse aí nada en Disney Plus. Mellor que a Calaveira de Cristal. Creo que o listón tampouco estaba moi alto, co cal tampouco podo dar nada, me gustou ben máis. Tedes que ver. Logo, que máis bien así me gustou? Espera, estou pensando. Eu vin a peli de Mario. Peli de Mario non a vin. Samurai Jack, Samurai Jack, estou loquísimo, para. Blue Eye Samurai. Samurai de Azuis. Sí, boísima, que tal? Boísima, ¿Sí? Pero boísima. Isto podedes, ademais ten algo de videoxogo, hai un episodio que claramente unha narración de videoxogo, como está feito por niveis e tal. Esta tedes que vela, de verdade, das mellores series de animación do ano. Logo, tamén vin Parásito, estaba por Netflix e había tempo que non a tiña. Parásito non a película de Parásito, senón Parásito
que se mete no... É un anime, bueno. E tamén vin outro... E onde empecé a ver o de acción real dunha serie anime que fora mítica entre o 90 e 94, non me sai o nome, Juju... Yu Yu Hakusho. Yu Yu Hakusho. Sí, exactamente. Entón, pois están vendo, pareceme que está bastante ben feita, que adaptaron bastante ben o que é moi difícil adaptar animes e tal, e tal. E tamén vin, que vin moitas cousas últimamente así de animes e tal, e tamén vin Gantz, se chama así, Gantz, Gance. Como concepto. como concepto. A bola negra esta, que a xente que morreu, pero vai a unha habitación. Bueno, non vos conto máis, esa podes verla tamén en Netflix ou en Crunchyroll, onde quirades. Eu teño Esa que está. recoñecer unha cousa. Di, Comecei outra vez porque o meu... Deixeino na segunda tempada, comecei outra vez a ver os Shinkekis, os Attack on Titan. Shingeki no Kyojin. Mátame camión. Uf. Mátame, ou seja, é que non podo máis. É que eu non podo, eu sinto moito, de verdade. Vou ser super ofensiva, super chunga agora mesmo, pero non podo co anime. É que non podo, é que é horrible. Para empezar, estou no vendo un Crunchyroll. Os subtítulos, a ver, eu comprendo, pillo, pero o que pasa é que os subtítulos non están sincronizados co audio. Entón, Pero non. se desincronizou o rollo e o temos que ver en inglés. Iso Ajá. para empezar. Jesús de mi vida, que horror. Pero é que eu non soporto o anime, tío. É que non o soporto. É que se pasan todo o episodio pensando. É que están todo o tempo pensando. É que é unha acción que sucede en 5 segundos e están todo o tempo pensando. De repente te fan un flashback. É un flashback dentro dun flashback. É como cando estás vendo un musical e se poñen a cantar por quinta vez en 10 minutos e ti dis, para. Non podo co anime, está ben, tío. Non pero ti podo. pensa que cando empezou One Piece Me cago en Dios. era demasiado mozo para decir aquí a idade que tiña cando empezou One Piece, pero sei que acabará cando eu teña como 40 anos. Co cal eu non E agora va, sobre pero o tema pensan sobre o moito tema en One Piece. agora van a excesivamente. facer un remake, Sobre o de Jesús. perder tempo en pantalla con cousas de mierda, o sea, teño eu o título, con One Piece, o sea, eu xa paso. Que horror, colega. Pero é que ademais en inglés, tío. É que ademais Xa pensa sei, en xa inglés, sei, que xa horrible, sei, que non xa sei. saben, non teñen Xa sei, industria, xa sei. non Sara, son que querías capaces, dicir? é Que creo... horroroso. Xa sei. Digo que a min pareceme increíble a definición que comentou, a definición longa que dixo de anime, porque pareceme exactamente o que todos pensamos cando vemos anime. Gústenos máis ou gústenos menos. copia pega para calquer anime. Básicamente. Sí, para E moito sí, matizar pero... que O non qué? podo co dobraxe inglés dos animes. Non sei que pasa Jesús, cos animes, que pero horrible. dobranos fatal, non os No, soporto, non ponme nos doblan nervios. nada ben. Non doblan nada ben. Non Nada. soporto, Nada. non soporto matizar iso. Pois E con comentar estas... Sí. que vin a primeira, segunda e terceira película dos xogos da fame. Hostia. Sí, é que retro en todos os sentidos. Teño a cámara en 4 tercios, os xogos da fame, todo. Foi un día que estiven toda a madrugada intentando recuperar o horario, estiven vendo 8 horas de películas de corrido. A ver, lin os libros, o terceiro deixei na medias e tal, e a ver, Normal. eu se vas a escoller unha das dúas versións, recomendo os libros, máis que nada porque xa tense moitísimos matices e moitísimas cousas nas películas, pero para pasar o rato, ademais, a verdade é que está moi ben, e o cast está bastante chulardo. Chulardo, nunca Chulardo. escoitei. Como fala a Claro, xuventude? tío. Como Claro, tío. eu aprendo unha de cousas con Sara. Non nos vayamos meter neste xardín de pureteo lamentable, ¿no? Empezando como bro, tal. Non pagamos esa imitación cutre da xente que Pero simplemente pois quere falar como fala e xa está, non? A mí non me gustaron os xogos da fame. Bueno, da igual, non vou valorar porque é unha tontería. A mí as pelis que creo que ao final están super alongadas, que son 2 partes a última peli, o sea, o último libro son 2 partes a desinsajo. E logo que creo que o propio libro non ten ningún sentido o que pasa, da igual. E que o tema político deses libros hai un momento en que non ten ningún sentido o que propoñen da igual, non pasa nada. Oye, felices festas a todo o mundo que nos está escoitando. Eso por descontado. Felices festas a vos tamén, que estamos aquí. Estamos grabando un 18 de decembro, mañá sairá a 19, entendo. E nada, vémonos xa en 2024, non? Esa xente que fala, non? De nos vemos para el año que viene. Que calla, me cala a boca, non molestes. Vémonos no 2024 xa, vémonos en xaneiro. Xa sabedes que varía un pouco, non vos podo dicir data exacta porque ás veces decimos, oye, gravamos o martes, pero
pasan cousas e non podemos por calquera motivo, e hai que organizarse entre os 4. Porque de gravar molestar os 4, creo eu, máis que facer, no, gravamos solo 3, eso non ten sentido. Así que nada, vémonos en xaneiro, traeremos novas de videoxogos como sempre, comentaremos algunhas cousas máis e todo bonito. Felices festas, feliz ano e graciñas por estar como sempre aí. Abur. Chao. Década!